Boas tardes a todos e a todas. Son Clodomiro Montero, son representante nesta asamblea do persoal elexido co apoio da Confederación Intersindical Galega. E digo elexido co apoio porque esta empresa é un dos poucos reductos donde os sindicatos non podemos optar a presentarnos directamente para representar o persoal nesta asamblea. Algo, dende logo, que ven dende tempos xa esquecidos neste país. Onta noite estive pensando como podía explicar a esta asamblea todo o que está padecendo o cadro de persoal de Caixa Galicia. A verdade é que non atrapaba palabras. Hoxe na intervención do director xeral podemos escoitar como recoñeceu que Caixa Galicia está afrontando unha fonda transformación ao longo dos últimos anos. Dos exercicios nos que non se contou co persoal, é dicir, esta transformación non se fixo co persoal, senón contra o persoal. Non coñecemos os motivos, le pregunto, por favor, se me pode contestar, que lle fixemos os traballadores a dirección de Caixa Galicia para que nestes momentos se nos dé o trato que se nos está dando por parte da alta dirección. Semella que no ano 2005, e especialmente durante o 2006, a alta dirección de Caixa Galicia declarou unha guerra aberta e injustificada contra o seu cadro de persoal, contra os traballadores e traballadoras de Caixa Galicia, utilizando dous falsos argumentos. Por unha parte, que traballábamos pouco, e por outra parte, que traballamos mal, tal e como se expuso na súa intervención. 600 apoderados desta entidade, 600 directores e 600 interventores, con anos de servicio, con anos de entrega a Caixa Galicia, xente que sentía a empresa como algo máis que unha empresa que traballaba, senón como parte de seu, foron cesados e trasladados no último ano sen ningún tipo de explicación. Na maior parte dos casos, como moito se lle dixo, que non se adaptaban ao perfil requerido pola entidade. Precisamente o único perfil que tiñan todos en común é que eran maiores de 50 anos, eso sí que hai que decirlo, ou polo menos na maior parte dos casos. Estos compañeros, estos 600 persoas que entregaron unha parte importante da súa vida a esta empresa e que foron cesados sin ningún tipo de explicación, atopáronse na sorpresa de que o día seguinte de ser cesados non tiñan nin siquiera, na maior parte dos casos, un destino. Se quedaron nun limbo esperando a ver onde decidían recolocarlos. Eso por unha parte. Por outra parte, o que se estivo a crear durante este ano 2006 especialmente foi unha burocracia interna, con departamentos burocráticos non productivos que teñen como único fin hostigar e perseguir aos traballadores de Caixa Galicia para que cumplan os objetivos leoninos que nos impón a dirección da empresa. Así se incrementou a productividade como se incrementou no ano 2004 un 60%. Pero ese incremento da productividade, é dicir, que traballamos un 60% máis, non repercute de ningún xeito nin na nosa xornada nin nos nosos salarios. Os malos modos, as descalificacións públicas dos traballadores, que rayan moitas veces o insulto, cando non as ameazas de ceses e traslados, ou incluso agora ameazas de despido. Ainda esta semana houve persoas que foron amenazadas con ser despedidas por non vender 5 televisores a semana. Non falamos do produto financiero. Persoas que foron amenazadas con marcharse a rúa por non vender 5 televisores a semana. Esa é Caixa Galicia e unha realidade da que non se quere falar aquí. Ante esa situación, a Confederación Intersindical Galega anunciou aquí o seu voto negativo á xestión por parte do Consello de Administración. Pero tamén facemos un anuncio máis que xa temos feito dende fai 2 semanas aos traballadores e traballadoras desta entidade. Por primeira vez na historia de Caixa Galicia temos convocada unha folga. A xestión da que se estivo a falar aquí vai a producir que por primeira vez na nosa historia Caixa Galicia afronte unha folga. En este sentido, lle pido especialmente ao presidente da entidade que faga un papel de mediación para evitar que un conflito non desexado polos traballadores leve a paralización da actividade da empresa. Dende aquí tendo a man a dirección para sentarnos a negociar un acordo que poña fin a esta problemática que fun relatando desde o punto de vista laboral e, insisto, a nosa man está tendida, por favor, señor presidente, evite que o conflito vaya a maiores.